Ben, boas tardes a todos e a todas. Imos dar comezo a esta sesión organizativa do Pleno da Corporación do Concello de Rianxo, empezando polo primeiro punto do orden do día, que é a aprobación das actas anteriores, en concreto a aprobación da acta do Pleno en sesión constitutiva do 17 de xuño do 2023, así como a aprobación do Pleno en sesión extraordinaria do 27 de 6 do 2023. Non sei se teñen algunha consideración a respecto das mesmas. Eu solo, se me permitís, quería facer... Perdón, bueno, boas tardes a todos. Quería facer unha puntualización. Nas actas aparece no do Pleno da Corporación, no punto 3, o xuramento de concelleiros, Ana Vidal promete o cargo que a fórmula exixida e engade previamente por imperativo legal, así como os outros membros. Se se expuxo esa coletilla, ela tamén debería poñerse. No, solo eso. Pasamos á aprobación entón das actas. Votos a favor das actas? Aprobadas por unanimidade. O seguinte punto da orde do día é a posta en coñecemento da constitución dos grupos políticos municipais. Remitiron os grupos a información solicitada, por tanto, os grupos quedan constituídos da seguinte maneira: Rianxo en Común, Julián Bustelo Buín, Julio Alcalde Hermo, Ana Vidal Fungueiriño, José Alberto Angueira Gómez e Olalla Figueira Castaño, sendo voceiro Ana Vidal Fungueiriño e suplente Olalla Figueira Castaño. O Partido Socialista de Galicia PSOE, conformado por Óscar Rial Lajo, Miguel Ángel Iglesias Romero, María Elena Otero Otero, Tamara García Muñiz e Rosana García Figueira, sendo voceiro Óscar Rial Lajo e suplente Miguel Ángel Iglesias Romero. Por parte do Partido Popular integran José Luis Castiñeiras Lesende, Ramón Vicente Vicente, Alicia Carou Romero, María Elena Abuín Carou e Antonio Isorna Vicente, sendo voceiro José Luis Castiñeiras Lesende e suplentes Ramón Vicente Vicente e Alicia Carou Romero. Por parte do Bloque Nacionalista Galego integran Xusto Xosé Ordóñez Figueira e Sarela Betanzos, sendo voceiro Xusto Xosé Ordóñez Figueira e suplente Sarela Betanzos Freire. O seguinte punto do orden do día é dar conta da resolución da alcaldía relativa á composición, competencias e periodicidade da Xunta de Goberno Local da Corporación. Tiveron ocasión de ver a resolución da alcaldía, mantense prácticamente o mesmo en relación á periodicidade dos mesmos, pero con salvedade en respecto á composición da mesma. Integran ou integrarán a Xunta de Goberno Local os seguintes conselleiros: Julián Bustelo Buín, Julio Alcalde Hermo, Ana Vidal Fungueiriño, Olalla Figueira Castaño, Óscar Rial Lajo e José Luis Castiñeiras Lesende. Fíxose un ofrecemento por parte do grupo de goberno aos distintos grupos da corporación para que manifestaran a súa intención ou non de participar da mesma, e inclúense os conselleiros dos grupos que así o fixeron. En relación ás atribucións, mantéñense as que a Xunta tiña xa na legislatura pasada. Pasamos ao cuarto punto da orden do día, que é dar conta da resolución da alcaldía en relación ao nomeamento de tenentes de alcalde da corporación. Os tenentes de alcalde serán, en primeiro lugar, Julio Alcalde Hermo e, en segundo lugar, Ana Vidal Fungueiriño, sendo as súas funcións as que están recollidas na resolución da alcaldía. O punto cuarto da orden do día é dar conta da resolución o punto 5, dar conta da resolución da alcaldía en relación ás delegacións dos conselleiros da corporación. O que se resolve é efectuar as delegacións especiais en prol dos conselleiros que a seguir se indican: Deportes e Saúde, Educación e Cultura, Administración Xeral e Servizos Económicos, Julio Alcalde Hermo; Benestar Social, Igualdade, Maiores e Xuventude, Ana Vidal Fungueiriño; Obras e Servizos Básicos, así como Medio Ambiente, José Alberto Angueira Gómez; Normalización Lingüística, Patrimonio Histórico e Memoria, Participación Veciñal e Mar, Olalla Figueira Castaño. Tal como se recolle, a efectos aclaratorios, esta alcaldía resérvase as atribucións relativas á planificación económica, emprendemento, emprego e turismo, así como urbanismo, mobilidade e comunicación. O punto 6 da orde do día é dar conta da resolución relativa ao nomeamento do persoal integrante do Comité Antifraude do Concello de Rianxo.
o cal queda constituído polos seguintes membros: Patricia Sánchez Castelo, secretaria municipal; dona Patricia Fernández Pérez, interventora municipal; Carlos Cés Ozores, dos Servizos Informáticos; Vanessa Reboredo Fraga, por parte do Servizo de Contratación, así como María José Fungeiriño Tobío, do Servizo de Desenvolvemento Local. Pasamos ao punto 7 da orde do día, que é a proposta da alcaldía en relación á periodicidade das sesións plenarias. Como puideron ver na proposta, mantense a mesma fórmula que hasta ahora se viña tendo, que é celebrar os plenos ordinarios o último xoves de cada mes no horario que había, que era ás 8 da tarde. Como saben, a este Consello correspóndelle a celebración dos plenos únicamente unha vez a cada 2 meses, pero, igual que se viña facendo hasta ahora, decidimos manter a celebración mensual coa finalidade de que este encontro teña esa regularidade, que haxa este evento ou este foro para debatir o que se considere e facilitar tamén a participación da oposición. Neste caso, como se trata dunha proposta, damos pé á intervención dos distintos grupos, por tanto, ten a palabra o voceiro do BNG. Boas tardes a todos e a todas. Xa que o señor presidente da corporación non o fixo, eu quero dar a benvida a todas as concelleiras novos e novos que estades aquí. Como persona son máis vello en idade, non con V, é máis vello tamén en que dá máis tempo aquí neste Concello, do que estamos neste momento. Entonces, damos a benvida. Aquí contaredes, estou ben seguro, que a axuda de todos os traballadores do Concello. Espero que os outros anos que, por menos nos que estuve eu, o diálogo, o trato e a colaboración de todos flutúe e consigamos que todos nos dian o mellor que buscamos. Respecto ao tema o Grupo Municipal do Bonegá vai apoiar esta proposta. Vai apoiar porque reproduce o acordo das anteriores corporacións de que a periodicidade dos plenos sexa de carácter mensual. Esta é unha proposta que nace en iniciativa do Bonegá, pois con anterioridade as sesións plenarias tiñan carácter bimensual. Entendemos que a periodicidade mensual axuda ao traballo e labores da corporación, tanto do grupo do goberno como da oposición, ao facilitar o debate e o tratamento dos asuntos do Concello. Tamén entendemos que axuda a participación dos veciños e veciñas, estimula o seu interés pola actividade da corporación e anima a súa participación. É, pois, unha proposta que imos apoiar. Entendemos tamén que se debe dar continuidade á dinámica xa iniciada co goberno do BNG e abrir a participación dos veciños e veciñas unha vez rematado o apartado de rogos e preguntas, abrindo un turno de participación aos veciños e veciñas presentes que o desexen. O Grupo Municipal do BNG vai apoiar a proposta co seu voto afirmativo e, repito, ca suxerencia de participación dos veciños e veciñas nas sesións plenarias. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Primeramente, seguindo a estela de Tito, felicitar a todos os membros que aquí estamos da corporación por participar nesta legislatura, na que esperemos que sexa productiva para o Concello. E, bueno, por parte do Grupo do Partido Popular, estamos sempre para axudar no que sea menester. En canto á proposta que se leva aquí agora a pleno, o Partido Popular vai a estar a favor do punto 7 da proposta da periodicidade. Tal como se facía hasta agora, parecenos un criterio axeitado. Moitas gracias. Gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Bueno, reiteramos os agradecementos e esa invitación a participar de forma animosa nos plenos e a participar da actividade municipal de forma voluntariosa. Como vimos facendo ao longo deste mes, a nosa man sempre vai estar tendida para poder debatir, ofrecer a nosa colaboración para todo o que se poida interpretar como positivo por parte do actual goberno e manifestar tamén ese apoio ao resto de concelleiros aquí presentes no pleno.
Con respecto a esta proposta, non sei se compete facelo aquí, pero sí que é interesante para nós remarcar estes puntos. Nós estamos de acordo na periodicidade do pleno, mas entendemos que a documentación que se envía solicitamos que se faga na medida do posible con antelación suficiente como para poder traballala. Por iso, nas reunións que mantuvamos co señor alcalde, marcamos un plazo prudente de 7 días para poder facer todo o traballo que corresponde nun pleno e facer unha labor que sea favorable para os veciños. Insistimos en digitalizar o proceso plenario, así como nos envían toda a documentación por email. Solicitamos xa no anterior pleno constitutivo que se dotara de tablets. Non marcamos un plazo para que sea inmediato, pero sí que sea un proceso onde os grupos da corporación teñamos unha ferramenta de traballo municipal. Vaise facer unha renovación dos equipos informáticos e creemos que é interesante poder optar por esta alternativa tamén para os grupos da corporación. Queremos que é interesante a nivel de imaxe e tamén o reiteramos nesas reunións que mantuvemos, que o pleno de Rianxo ten que estar integrado na mesa plenaria por todos e cada un dos membros. Non pode estar un concelleiro do bloque en unha mesa apartado e non pode estar unha concelleira do PSDG-PSOE de Rianxo fora da mesa plenaria. Así mesmo, queremos que se siga mantendo, como ben apuntaba o concelleiro do BNG, ese sistema de rogos e preguntas á veciñanza, e queremos que se siga mantendo tamén no pleno un sistema libre de preguntas e rogos ao finalizar pos propios partidos para os grupos. Tamén se falou en esa reunión de poder enviar as preguntas con antelación para que foran respondidas. Nos parece tamén unha proposta interesante. E xa como último, para remarcalo, queremos, como ben vides facendo na utilización das redes sociales, queremos que o pleno, na medida do posible, non só sea un enlace ao que ten que acceder os veciños e veciñas na página do Concello, sino que sea publicado nas redes sociais do Concello. Por lo tanto, en base a todo o que fomos expoñendo, a nosa resolución en base a esta proposta vai ser favorable. Ben, procedemos entón a perdón, falta a Rianxo como efectivamente. Benvidos a todos. Con respecto á periodicidade das sesións plenarias, cabe indicar que, pese ás recomendacións dos servicios técnicos de facer un pleno cada 2 meses, como se recolle no artigo 46.2 da Lei de Bases de Réxime Local, Rianxo en Común opta tamén por seguir co que se ven facendo nestes últimos anos. Enténdese que deste xeito todos os grupos terán unha maior participación nas decisións que se tomen aquí no Concello. Por iso, Rianxo en Común apoia a proposta de que a periodicidade dos plenos sexa mensual e o carácter do voto será favorable para esta proposta. Ben, agora sí, procedemos á votación da proposta. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 8 da orden do día, que é a proposta da Alcaldía de creación e composición das comisións informativas. Como poideron ver, a proposta que se fai é de reducción do número de comisións informativas, non así da reducción dos asuntos nelas tratadas. Non se trata tanto de ter moitas comisións, dentro do noso punto de vista, senón de que as mesmas teñan un funcionamento regular e que os temas a tratar no pleno pasen de maneira habitual, como así é preceptivo polas distintas comisións. Créanse, por tanto, ou propónse, mellor dito, crear 6 comisións, unha primeira denominada de Contas, Servizos Económicos e Administración Xeral, unha segunda que se denomina Urbanismo, Mobilidade, Obras, Servizos Básicos e Medio Ambiente, unha terceira denominada de Benestar Social, Igualdade, Maiores e Xuventude, unha cuarta denominada de Planificación Económica, Emprendemento, Emprego, Turismo e Mar, e unha quinta que leva por nome Servizos á Cidadanía, entre eles Deportes, Cultura, Educación e Participación. E créase tamén unha sexta comisión, que ata agora non existía, que é a Comisión Especial de Coordinación e Seguimento de Mocións. Esta, ademais, cabe recordarlo, foi no seu día unha moción que Rianxo en Común presentou e ten por obxecto crear, ademais, un espacio onde as mocións que os distintos grupos poidan ir formulando ao largo da legislatura, que haxa efectivamente ese seguimento, ese control sobre os pasos que o Goberno leva a cabo en relación aos acordos adoptados
neste pleno, non? Ademais, o segundo punto do acordo é distribuir a representación dos grupos nas comisións da seguinte maneira: 2 integrantes de Rianxo en Común, 2 do PSOE, 2 do PP e 1 do BNG, seguindo, por tanto, en coherencia coa representación do pleno, non? Aproveito, ademais, antes de dar paso aos grupos, para pedirlles que a maior brevedade posible remitan a Secretaría aos integrantes de cada unha das comisións, tanto os titulares como os suplentes, coa finalidade de poder convocalas canto antes, no caso de ser preceptivo. Nada máis, dou paso, por tanto, ao voceiro do BNG. O Grupo Municipal do BNG, neste punto, no que se pon en consideración a composición de comisións informativas, vemos que a proposta respecto ao principio de proporcionalidade e de que todos os grupos teñan presente en todas as comisións é correcta. Non obstante, nós realizamos unhas observacións. Cales son os ámbitos de competencia de cada unha das comisións? Particularmente, na Comisión 1, é dicir, Comisión de Contas, Servicios Económicos e Administración Xeral, e da 4, Planificación Económica, Emprendemento, Emprego, Turismo e Mar. As competencias das dúas penso que son moi similares, tanto a unha é Planificación Económica e outros servicios económicos. E queremos saber cal é a diferencia entre unha e outra. Propónse tamén unha comisión informativa para o seguimento das mocións. Tampouco entendemos a súa funcionalidade, pois as mocións que o requiren deben ser tratadas polas comisións ás que se faga referencia. A moción pola natureza das propostas, sexan económicas, urbanísticas, servicios sociais, culturais ou deportivas. Tamén observamos que non hai unha proposta a respecto da Comisión Especial de Contas, nin na Comisión Especial de Plan Xeral, nin na Comisión ou Xunta de Portavoces. Ao xeito de concretar o noso voto, pedimos con aclaracións en relación a estes aspectos. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias pola palabra. O Partido Popular neste punto vai a votar afirmativamente a favor. Creemos que a proporcionalidade con respecto ao resultado das eleccións mantense e por iso o reparto das áreas máis ou menos está distribuído de unha forma ben posta. Vamos a votar a favor. Ten a palabra o voceiro do PSOE. Bueno, concordamos co que di o voceiro do BNG, que nos trastoca un pouquiño eses dous puntos. Entendemos que a voluntade do señor alcalde é diferencialos, se non entendemos que irían no mesmo punto. En base a iso, agradecerlle que tuveran en consideración a nosa proposta que lle fixemos nas reunións que mantuvemos, porque para nós sí que é importante diferenciar ese punto con respecto ao resto de comisións informativas, xa que se remarcou na legislatura anterior a importancia que tiña a presentación de mocións. Entón, queremos que con carácter retroactivo se teñan en conta todas as mocións aprobadas en pleno e agora que a maior parte desas mocións foron presentadas por o Partido de Rianxo en Común, se teñan en conta. Entón, a nosa finalidade é intentar fiscalizar un poquinho todo ese sentido de mocións que se presentaron na legislatura anterior, que se presentarán seguramente nesta nova legislatura e facerlle un seguimento específico. O noso voto vai ser favorable. Grazas. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Ben, de acordo á constitución das comisións informativas, desde Rianxo en Común considerase oportuno a súa reducción con respecto á legislatura anterior, sen que iso supoña unha diminución das áreas a tratar nin afecte á participación dos distintos grupos. Cabe destacar tamén a creación da Comisión Especial de Coordinación e Seguimento de Mocións, proposta no seu día de Rianxo en Común, na cal se poderá levar o control das mesmas polos distintos grupos municipais, favorecendo deste xeito o diálogo e a participación nos acordos que se acheguen aquí nas sesións plenarias. Por iso, nesta ocasión, consideramos tamén favorable esta proposta. Ben, moitas grazas. En relación ás cuestións formuladas durante as intervencións, tanto a Comisión Especial de Pexón, unha vez que o trámite do mesmo está prácticamente finalizado, entendemos que era
podíamos tranquilamente incluir esa comisión na que ten que ver con urbanismo, porque os asuntos tratados ou que poidan quedar por tratar en relación ao plan xeral perfectamente se poden tratar na comisión de urbanismo, e a outra, a comisión especial de contas, está recollida no punto 1, que se chama precisamente así, entre outras cousas, porque é posible que á Comisión Especial de Contas se lle enjadan outras cuestións como aí se recollen, servizos económicos e administración xeral. Outra das cuestións que se formulaban era a diferenciación entre a comisión esta que acabo de mencionar con respecto á de planificación económica, emprendemento, emprego e turismo e mar. Eu creo que queda suficientemente aclarado no propio nome da comisión, pero, de ser o caso, pois, esa primeira ten a vocación de centrarse no que ten que ver cos servizos económicos, con facenda, con orzamentos, con ordenanzas fiscais, etc., mentras que a número 4, pois, como ben di o seu nombre, pois, ten que ver con emprego, comercio, planificación económica dende o punto de vista do desenvolvemento local, turismo e outro tipo de cuestións semellantes. Por outro lado, como tamén supoño que saben, a Xunta de Voceiros, mentras non se aprobe un regulamento de funcionamento do Pleno, non pode estar constituída como tal, non pode ter carácter institucional. Hasta agora a Xunta de Voceiros tiña un carácter, máis ben informal, e convocábase para tratar asuntos diversos, pero sin convocatoria oficial, ni tampouco sin orden do día. Ese tipo de convocatorias poden seguir producíndose, evidentemente, pero non pode instaurarse unha Xunta de Goberno mentras non aprobemos un regulamento de funcionamento do Pleno, o cal, se é vocación dos grupos, podemos valorar. Mentras tanto, non se pode facer por cuestións xurídicas, simplemente por iso. Visto o sentido manifestado polos grupos, pasamos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Pasamos ao punto 9 do orden do día, que é o nomeamento de representantes da corporación. O nomeamento de representantes da corporación en órganos colexiados. A proposta que se fai, por ser breve, é, basicamente, manter os nomeamentos en relación a aqueles que ocupou o alcalde en moitos dos que xa había, e hai algúns cambios sustanciais que vai ser nos que me centre, non? Un deles é o que ten que ver cos representantes da corporación nos consellos escolares. Nos optamos neste sentido por designar como representante o conselleiro delegado de Educación, porque entendemos que a quen máis compete estar presente nos consellos escolares. E ademais, enjadir, ainda que non é obxecto de debate no pleno nin de consideración, tamén atendendo a lexítima demanda manifestada polos grupos de tamén estar presentes nos mesmos, a vocación deste goberno de reactivar e manter reunións periódicas do que se dou en chamar Consello Escolar Municipal, coa finalidade de, aí sí, que os grupos todos estén presentes, de aí sí debatir os asuntos de interés xeral, tanto os grupos municipais como os equipos directivos dos centros, como tamén as AMPAs, non? Pero no que ten que ver cos consellos escolares particulares, entendíamos que era moito máis áxil facelo desta maneira para axilizar tamén a convocatoria dos mesmos e que non cadrara con impedimentos de índole laboral, nomear como representante o conselleiro de Educación, porque é a quen lle corresponde dende o noso punto de vista, non? Despois, como dixo, hai outras cuestións que puideron ver na proposta. Tamén é importante destacar o que ten que ver coa mesa local de comercio, na que a proposta deste goberno é modificar a súa composición coa finalidade de que aí tamén os distintos grupos estean representados, non? Ata o de agora únicamente estaba representado o goberno, máis un representante da oposición. Neste caso pensamos que é oportuno que estean, ademais do goberno, os voceiros dos distintos grupos municipais, tamén co compromiso de que a mesma teña
unha regularidade maior da que tivo hasta ahora, coa finalidade de que sexa un foro de debate entre os diversos grupos, non? Despois, bueno, hai outras delegacións que se refiren á propia alcaldía e que puideron tamén ver. Por tanto, veste un pouco o sentido da proposta, damos paso ao voceiro do BNG. En relación con a proposta de nomeamento de representantes de corporación en órganos colegiados, e particularmente nos consellos escolares, o meu grupo municipal fai as seguintes observacións. A proposta contradí o que no seu día Son Rianxo, no 2015, e Rianxo en Común, no 2019, pedía de posibilitar a participación de todos os grupos nos distintos consellos escolares. Por outra parte, parécenos que non é funcional concentrar a representación dos 6 consellos escolares nunha única persona. Téñense en conta que, pola propia dinámica dos centros, a reunión dos consellos escolares poden coincidir en esas datas. Finalmente, é unha proposta que se trae sen tela de dialogado con grupos políticos da corporación, polo menos con noso. Por todo o exposto, o voto deste grupo municipal vai ser contrario á proposta. Ten a palabra o voceiro do PP. Moitas gracias. Neste punto, o Grupo Popular vai a estar a favor no reparto de asignacións. Voto favorable. Ben, ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Bueno, con respecto ao punto 9 de nomeamento de representantes da Corporación de órganos colexiados, reiteramos o manifestado e o exposto no documento que se entrega sobre o mesmo. Insistimos basicamente na proposta que fai o voceiro do BNG. Queremos participar dos consellos escolares de cada un deles, simplemente para poder escoitar, non queremos ter nin voz nin voto. Creemos que a nivel organizativo nos permite aforrar tempo ao noso grupo municipal e ao mesmo tempo ver o funcionamento da parte educativa do Concello. Alabamos que se recupere o Consello Escolar Municipal, que se teña en conta tamén esa proposta que lle propuxemos, así como a inclusión na mesa de comercio. Non vamos a votar a favor deste punto, porque entendemos que non é funcional a estrutura organizativa que expoñedes, porque en determinadas épocas do ano van a coincidir os consellos escolares de casi todos os centros, xunto con plenos. Entonces, entendemos que esa parte non se cumple. Tampouco se cumple a parte que solicitamos de estar incluídos nos consellos escolares de cada un dos centros. Por lo tanto, o noso sentir de voto vai ser en contra. Ben, ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. En canto ao nomeamento de representantes na corporación órganos colexiados, de maneira xeral esta proposta parece-nos axeitada, salientando os seguintes puntos. Primeiro, Rianxo en Común considera que a representación do Concello nos distintos consellos escolares dos centros educativos do municipio debe exercela a mesma persoa para facilitar a coordinación entre os centros e o propio Concello. Deste xeito, para unha maior efectividade, Rianxo en Común considera oportuno que esta persoa sexa o correspondente concelleiro de Educación. Non debemos olvidar a existencia do Consello Escolar Municipal, no cal están representados, aí sí, todos os grupos da corporación. Por outra parte, en canto á Mesa Local do Comercio, Rianxo en Común quere destacar a incorporación dos voceiros de todos os grupos municipais, favorecendo así a participación e o diálogo nos temas que ali se traten. Ben, procedemos entón á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra da proposta. Queda aprobada cos votos a favor de PP e Rianxo en Común e votos en contra de BNG e Partido Socialista. Vamos co punto 10 da orden do día, que é a proposta de asignación aos grupos, na cal, a respecto do que ata agora se viña facendo, hai un pequeno cambio, non? Mantense o relativo á componente fixa destinado aos grupos, pero modifícase lixeiramente o que ten que ver coa componente variable, pasando dos 35 euros mensuais que ata agora percibían os grupos a 50 euros
mensuais, non? Tanto esta proposta como outras que a continuación debatiremos entendemos que en boa medida responden a situacións que se veñen dando nos últimos anos, non? De incremento da carestía en xeral da vida, de incremento do IPC, etc. E entendemos que ainda dentro das limitacións que podemos ter, limitacións económicas me refiro, tamén é necesario atender a esta problemática, posto que a actividade política tampouco non é gratis, é necesario que os grupos teñan ou dispoñan de fondos suficientes como para levar a cabo a súa propia actividade, non? No que ten que ver co propio material fungible, co que ten que ver con alugueres de sedes, co que ten que ver con celebración de actos ou eventos que consideran oportunos, etc. Nos non fai moito que pasamos pola oposición e sabemos ben que para levar a cabo a actividade política, por tanto, o dereito de participación política que a Constitución defende, pois é necesario dispoñer de fondos, non? Por tanto, tanto nesta como noutras que a continuación trataremos, fanse pequenas, pero modificacións respecto ao que había até o de agora. Pasamos ás intervencións, ten a palabra o voceiro do BNG. En relación costes propostos que fan referencia ás asignacións económicas, sexan estas a grupos políticos ou causadas por asistencias, delegacións ou dedicacións exclusivas, adiantar que non, sin perxuízo do tratamento individual de cada punto, o posicionamento deste grupo vai ser contrario a calquera suba sen antes traer un diagnóstico das necesidades económicas do Concello para a presente e para as próximas anualidades. Parécenos que non se ten a prudencia económica elevar as asignacións á corporación e a membros do Goberno sen antes ter verificado que se pode atender adecuadamente as necesidades de funcionamento ordinario do Concello, tales como depuración, persoal, servicios sociais, culturais e deportivos. Debemos ter en conta que estes gastos van formar parte do gasto corrente do Concello e descoñecemos que o Grupo do Goberno teña feito unha avaliación das necesidades e de crédito disponible. Xa en relación coa asignación a grupos políticos, e como consecuencia do anteriormente dito, e observando que se leva de 35 a 50 euros a asignación a grupos por número de concelleiros, confirmamos o noso voto contrario á proposta polas razóns antes expostas. Ben, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. O Grupo Popular está de acordo nesta proposta, pero tamén quería comentar que nos creemos que sería interesante que a componente fixa tuvera un papel máis relevante con respecto á variable. Todos para poder traballar necesitamos ferramentas, e as ferramentas, esta é unha ferramenta máis que nos permite aos grupos para ter medios e preparar os plenos, é unha ferramenta máis de traballo. O dito, creemos que a componente fixa debería ter un papel máis relevante con respecto á variable. O noso voto vai ser a favor. Ben, ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Con respecto á proposta número 10 de asignación aos grupos políticos, o noso posicionamento é favorable. Entendemos que ese incremento sexa xa valorado por o grupo de goberno e por as persoas que o conforman, cual entendemos que é viable e nos permite desenrolar ao noso grupo proxectos de mellora de atención aos veciños, co cual non é unha remuneración para o noso grupo municipal, sino é unha mellora para poder favorecer a atención veciñal. Remarcar que o funcionamento que estamos vendo agora e as respostas que se están dando previas á nosa intervención manifestan un pouquiño esa falta de diálogo previo cando no propio pleno se están solicitando propostas á alcaldía. Co cual entendemos que o grupo de goberno tenda a man, que non encontremos sempre unha pared diante nosa no momento que solicitamos situacións de acordo, nos vindeiros plenos intentar chegar a situacións como a de hoxe xa con propostas valoradas. O noso voto vai ser favorable. Mantén a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Neste eido, Rianxo en Común apoia o mantemento do componente fixo aos grupos políticos municipais de 100 euros mensuais e considera oportuno tamén o incremento do componente variable de 35 a 50 euros mensuais por membro que integren o grupo.
o noso apoio a esta proposta. Ben, por comentar algunhas das cousas que foron saindo, non? Efectivamente, esa vontade de diálogo que manifestamos e que hoxe tamén reiteramos, non? Ten que seguir estando encima da mesa. Eu creo que bueno, para chegar a este pleno así o fixemos, mantivemos diversas reunións cos diversos grupos, cando menos 2 por grupo, se non máis, para tratar de dar a conocer a nosa proposta e tamén para recoller as propostas que os distintos grupos poideran facer. De feito, algunhas delas pois así se recollen. En relación ao sinalado polo voceiro do BNG, pois me cabe aclarar que a subida da que estamos falando é de 720 euros anuais, o cual, afortunadamente, non compete ou non compromete, mellor dito, a sustentabilidade do goberno, aínda que tamén é certo que chama a atención, non, que o voceiro manifeste ou se preocupe da pouca prudencia que ten este goberno de facer semejante incremento, cando non fai moitos días na prensa sinalaba a boa situación económica deste Consello, non? Pero en todo caso non se preocupen, posto que xa nestes últimos días se encargou a intervención un informe para dar conta da situación económica actual, da disposición de gasto ou de crédito para afrontar os gastos que están, que hai que levar a cabo nos últimos anos, así ou nos próximos meses, así como o comprometido nos anteriores, non? Ese informe solicitado facilitaráselles nos próximos días. Pasamos entón á votación. Votos a favor da proposta, votos en contra. Queda aprobado os votos a favor de Reacción Común, Partido Popular e PSOE, e voto en contra do BNG. Pasamos ao punto 11, que é a proposta da Alcaldía sobre o réxime económico das asistencias. Neste caso, tamén, como antes comentaba, prácticamente se manteñen todos os importes que había ata agora, é dicir, 210 euros por asistencia á Xunta de Goberno, 100 euros por asistencia á Comisión Informativas, pero cámbiase o que ten que ver coa asistencia aos plenos municipais, tanto dos conselleiros como dos funcionarios, non? Particularmente de secretaría e máis de intervención, o cual, ademais, foi unha proposta ou unha demanda do Partido Socialista, creo que tamén é importante destacalo. Pola mesma razón que antes falábamos, facemos ese incremento, é dicir, houve uns cambios nos últimos anos que deben ser atendidos dende o noso punto de vista e ao final esta cantidade dase aos distintos conselleiros en concepto de dieta, por tanto tamén debe atenderse na medida do posible, e tamén hai que ser realistas, trátase dunha subida moi pequena en relación ao que había, por tanto eu creo que se axusta á realidade. Ten a palabra o voceiro do BNG. No réxime económico de asistencias, este grupo municipal vai manter o posicionamento xa adiantado. Na proposta, contemplase un incremento de asistencias en reunións de plenos de 105 a 130 euros. Por esta razón, en coherencia co adiantado, o noso posicionamento vai ser contrario á proposta. Ben, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a este punto, punto 11, o voto vai ser favorable nos termos en que se plasma na proposta. Moitas gracias. Ben, ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. A nosa proposta vai ser, a nosa resposta a esta proposta vai ser favorable, pero creo que debemos de matizala e intentar limar un pouquiño a proposta que aquí se reflexa. Entendemos que isto é un traballo, temos unha representación veciñal que temos que atender. Nas diversas conversacións que se mantuveron, evidentemente surgeu unha proposta, mas hai un punto que fai referencia a que a xente que participa na Xunta de Goberno local non pode ter acceso á remuneración tanto de comisións informativas como de plenos, co cual nos choca un pouquiño co que tiñemos acordado nesas exposicións que tivemos. Non é cuestión económica, simplemente é cuestión de, como
como ben decías antes, isto nos tomámoslo como un traballo, estamos, creo que, dispostos a como xa o manifestamos, a traballar por un porcentaxe con respecto a esa asistencia a pleno, porque entendemos que é un traballo. Manifestamos que as situacións do pleno debían estar máis remuneradas, porque realmente é onde se fai todo o traballo, e nós así o estamos vivindo nas últimas 2 semanas cun traballo que creo que foi intenso, e nos dá a ver a situación que estamos plantexando. Co cual, vos animamos a poder reconsiderar a proposta que aquí facedes, modificando, non temos ningún inconveniente que se modifique os importes da Xunta de Goberno Local, reducilos ao mínimo, non é cuestión de que sea de que vivamos desto, sino de que haxa unha remuneración mínima para poder afrontar os gastos que supón este tipo de traballo. O noso voto vai ser favorable, matizando un poquinho esa situación. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Como comentaba anteriormente o alcalde, se partimos da situación da vida actual, tendo en conta a subida do IPC desde Rianxo en Común, vemos con vos ollos o incremento das asignacións por asistencia tanto á Xunta de Goberno Local como á asistencia aos plenos municipais. Do mesmo xeito, parecenos correcto a subida da asignación por asistencia ao persoal municipal pola súa labor nos distintos órganos colexiados. Neste caso, polo tanto, Rianxo en Común votará a favor. Ben, procedemos entón á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra da proposta. Queda aprobado cos votos a favor de Partido Popular, Partido Socialista, Rianxo en Común e os votos en contra de BNG. Pasamos ao penúltimo punto da orde do día, que é a proposta da Alcaldía de dedicacións exclusivas e parciais, no cual, mantendo o que ata o de agora vimos dicindo, maniféstase na proposta, non? Pero coa salvedade de que neste caso, tamén para a tranquilidade dos grupos, non se trata ou non se plantexa unha subida, senón máis ben ao contrario, unha reducción do gasto do goberno, quedando reducido, por tanto, as atribucións da dedicación exclusiva da alcaldía e as retribucións de 3 dedicacións parciais de 17.000 euros cada unha, pero cunha enmenda que eu mesmo fago por tratarse dun pequeno erro no punto segundo, cando se di que os cargos que desempeñen con dedicación parcial deberán ter unha presencia efectiva mínima no Consello de 15 horas, deberá decir de 20 horas semanais. Eso, de ser o caso, será así recollido no acordo que se adopte. Por tanto, o mesmo que antes se comentaba, igual que hai que, dentro do noso punto de vista, modificar o réxime de asistencias polas razóns expostas polos distintos grupos, tamén debe ser tida en conta esa situación no que ten que ver coas dedicacións parciais, non así na dedicación exclusiva, que entendemos que debe manterse desa maneira, tal e como estaba ata o de agora. Por tanto, doi a palabra aos distintos grupos. Ten a palabra o voceiro do BNG. A proposta de asignacións por dedicación parciais ten unha justificación na necesidade de cubrir a dedicación das persoas que van a executar as labores do goberno. En este sentido, observamos que as dedicacións son destinadas exclusivamente a Rianxo en Común, que con 5 membros de 17 da corporación non poden garantir o goberno estable do Concello. Non nos parece unha proposta adecuada para as necesidades de estabilidade de gobernanza do Concello. Ademais, as dedicacións parciais incrementanse de 13.000 a 17.000 euros. Reiteramos, non coñecemos que o grupo do goberno teña feito unha avaliación que justifique este incremento. Pensamos que o grupo do goberno debe reflexionar, ademais, sobre a xustiza de estender este incremento que propón para os membros do seu grupo ao personal do Concello. Por outra parte, parécenos que se debe reflexionar sobre a pertinencia de pagar con 17.000 euros para 20 horas de dedicación ao Concello compatibles con o exercicio de outra actividade laboral ou económica. A respecto deste asunto, a posición do BNG no exercicio das súas responsabilidades do goberno sempre foi de moita prudencia. Na legislatura 2011-2015 só tiñamos 2 dedicacións exclusivas que se sostiñan nunha amplia maioría de 2 grupos políticos e 11 membros da corporación. Na legislatura 2015-2019, con 6 membros, e logo das conversas para constituir un goberno participando con outras formacións que non fructificou,
estableceronse unha adicación exclusiva, con 6 membros, unha adicación exclusiva e 2 parciais. Na legislatura anterior, cun goberno bipartito de 10 membros, fixose unha proposta de 2 exclusivas e 3 parciais, que remataron ao final sendo 2 parciais. En resumen, na proposta deste grupo político sempre estivo presente o principio da prudencia e da necesidade de que as deliberacións responderan ás necesidades efectivas e políticas do goberno de Rianxo. A proposta que aquí nos traes non responde a ninguna destas 2 condicións, nin é prudente desde o punto de vista económico, nin garante, nin responde a necesidades dun goberno estable para Rianxo. Por todo o exposto, o Bloque vai votar en contra da proposta. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a este punto, remarcar aquí algunhas observacións. Plantexádelo como que se fai un aforro por parte da corporación actual. Eu vexo como unha pérdida. Unha pérdida porque estamos perdendo horas efectivas de traballo. Pasamos, botando así unhas contas, semanalmente, de ter xente dedicada 140 horas aquí ao funcionamento de Rianxo, pasamos a ter 100 horas de dedicación do persoal de xestión deste Concello. Eu creo que Rianxo merecese traballar seriamente por el e non se pode mermar a cantidad de horas adicadas ao Concello. Si é certo, sacas unha dedicación exclusiva, pero perdemos horas a capacidade de traballo en prol do Concello. E por outra parte, tamén matizar que o resultado das eleccións, como ben sabemos, foron 5, 5, 5 e 2. E todas as dedicacións e o grupo de goberno está xestionado actualmente por 5 concelleiros frente a 12. Creemos que non hai proporcionalidade neste goberno, entonces aí tamén facemos esa obxección. Debería ser máis representativo con respecto ao que se votou nas urnas. O equipo de goberno actual non representa nin a mitad do sentir do voto cidadán. Entonces, en este punto, o Grupo Popular vai votar en contra. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Nesta proposta da alcaldía de dedicacións exclusivas e parciais vamos ser consecuente co que manifestamos hai unha semana no documento que se lle entrega, donde expoñemos que para nós o máis importante é a estrutura organizativa que garanta o funcionamento municipal, que lle dábamos o apoio necesario para poder chegar a día de hoxe cunha proposta para poder ser aprobada e que garantizara o funcionamento. Non falamos nunca de aportacións económicas, só se puxo unha cuestión encima da mesa que non se incrementara o coste da legislatura anterior. Entendemos que a disposición organizativa que mantedes como con alcaldía, un tenente alcalde, un segundo tenente alcalde e un concelleiro con dedicación exclusiva non é suficiente, ao noso entender, para ese desenvolvemento favorable. Co cual, se vamos analizando un pouquiño a situación desde que se constitúe o goberno hasta que chegamos a este pleno, pasamos de unha estrutura organizativa basada en 45.000 euros para o alcalde, 15.000 para cada unha das dedicacións exclusivas. A semana seguinte se nos propón que esas cuantías se pasen a 17.000 euros, o que nos dá a ver é que non hai unha previsión organizativa suficiente como para atender o desenvolvemento do Concello. Aínda así, o noso grupo municipal decide tenderlle a vostedes a man e darlle carta libre para que fagan unha estrutura organizativa que garanta o funcionamento. Solo puxemos unha condición, e esa condición é que ten que haber un teniente alcalde con dedicación exclusiva. Non puxemos cantidades, non puxemos ningún condicionante. E nos basamos en isto no Real Decreto 2568/1986 do 28 de noviembre que alude ao Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, o artigo 47, donde menciona que corresponde aos tenientes de alcalde sustituir na totalidade das súas funcións
e por orden do seu nomeamento. Entendemos, ademais, que neste caso o primer tenente alcalde é o que ten máis áreas asignadas, e co cual non garantimos que se cumpla ese funcionamento que entendemos que ten que ser adecuado para este Concello. Por lo cual, o noso voto en este punto vai ser en contra. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Rianxo en Común opina que co aumento en horas das dedicacións parciais que pasan de 15 a 20 horas semanais e cunha dedicación exclusiva será suficiente para manter o bo funcionamento do Concello. Rianxo en Común entende que con unha dedicación exclusiva do alcalde de 45.000 euros brutos anuais e 3 dedicacións parciais de 20 horas semanais de 17.000 brutos anuais, non só se asegura a actividade, senón que se lle aforra ás arcas municipais con respecto á legislatura anterior a cantidade de 27.000 euros anuais, que durante os próximos 4 anos sumarán máis de 100.000 euros, concretamente 108.000 euros. Por iso, o sentido do voto de Rianxo en Común será favorable. Saíron distintas cousas ao largo das intervencións dos grupos. Legitimamente, cada grupo pode facer a súa interpretación ou que considera máis oportuno para o funcionamento municipal. Eu creo, honestamente, que a quen lle corresponde, facer ou interpretar o funcionamento máis axeitado do goberno é precisamente o propio goberno en función das súas propias circunstancias e en función das necesidades que se foron vendo. Nos entendemos que, ademais de axustarse a un funcionamento acertado, como sinalaba a voceira de Rianxo en Común, nos permitía, ademais, facer un aforro nas arcas municipais considerable, e esa foi a proposta non só que se trasladou, sino a proposta que se lles transmitiu aos grupos. Antes, nos puntos anteriores, falábamos de lixeiros incrementos para facilitar a participación política, para facilitar a labor dos grupos. Hoxe, o que están facendo os grupos é impedir que este goberno teña un soldo a final de mes. Levamos xa un mes traballando, seguiremos outro mes traballando. Unha vez que interven a alcaldía, non hai opción a que volvan a intervir os grupos, disculpe. Entón, seguiremos outro mes traballando, que a esperanza de que en algún momento a postura hoxe manifestada sea reconsiderada e poidamos, igual que se lle ofrece aos grupos a posibilidade de ter o seu traballo, levar a cabo o seu traballo máis fácil con eses incrementos que antes se mencionaban, que tamén este goberno, igual que o fixeron os gobernos anteriores, poida cobrar a final de mes. Deso estamos falando. Deso é do que estamos falando. O que si compromete o funcionamento municipal é que este goberno teña que, compaxinar entón o seu traballo neste Concello con outro traballo fora a tempo completo e vernos en situacións de municipios de poboacións de menos de 1.000 habitantes, quizás, ou unha cousa desta. O que hoxe se dá é algo insólito, que o goberno siga funcionando pasado un mes sin poder dedicarse a isto de maneira completa. E non hai moito máis que falar. Nós o luns viremos traballar, aínda sabendo que non imos cobrar a final de mes. Pasamos ás votacións. Unha vez que interven a alcaldía, unha vez que interven a alcaldía, pasamos á votación da proposta. Votos a favor da proposta? Votos en contra da proposta? Decae, por tanto, a proposta cos votos en contra de BNG, Partido Popular e Rianxo en Común. Pasamos ao punto 13 da orde do día, que é a creación da Mesa Permanente de Contratación do Pleno. Como puideron observar, a dita Mesa de Contratación estará composta de seguir adiante a proposta polo presidente ou suplente, pola secretaria municipal, pola intervención municipal, polo técnico municipal da área do contrato, así como pola secretaria da mesa, que actuará con vos, pero sen voto. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Nesta proposta o voto vai ser favorable.
Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. A nosa postura en este punto é favorable. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Neste eido e sen entrar en detalle, Rianxo en Común está a favor da proposta. Pasamos entón ás votacións. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Chegados ao final da orden do día, levántase a sesión.